Que tal, señoras e señores? Prendemos as luces das cociñas da Televisión de Galicia. Son as 6:27. Cociña en directo aquí no A Voltas co Prato. Sempre dicimos que as receitas é cousa vosa. A xente que estades na casa, que nos mandades día a día cantidad de receitas. Non temos onde escoller xa da cantidad de receitas que temos. Pero os cociñeiros, os cociñeiros son nosos, podedes vir coñecelos. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Vamos, vamos. Teño maniotas. Estou escarallao perdido, Onte fun facer deporte... De torpe. De torpe, paseime. Hai un punto entre facer deporte e pasarse, eu paseime. Se cociñaras algo... Se cociñara, é verdade, en vez de facer deporte, que tal estás? Ben. Ben? Home. Contento? Feliz. Bueno, véxote na cara... Pero feliz globalmente, non che vou dar explicación. Na vida, en xeral. Non che vou dar explicación. En xeral. Non che vou dar explicación sobre a miña felicidade. E ti queres me dar explicación sobre a túa felicidade ou non? Non che vou dar, pero estou tamén contenta. Estás contenta? Sí. Ni me queres explicar nada? Pois eu vou te explicar o que vamos facer hoxe. Moi ben. Queres saber? Sí. Imos ver que é o que nos trae o noso queridísimo Xoán de Arcade. Son Xoán Loreto ou Xoán de Arcade e vou facer hoxe patatas en conserva. Hai que ter de 1 kilo a kilo e medio de patatas noviñas. Despois cócense, ok? Ao estar cocidas píllase con palillo e sacanse da cocción. Bótase agua para esfriar e que non sigan cocendo. Nunha vasilla botámoslle 200 ml de agua. Botámoslle 200 ml de aceite. Botámoslle 300 ml de vinagre. Unha folla de laurel. 2 cucharadas de sal. Unha de orégano. 2 dentes de allo e chimichurri. E deixase reposar. Saberedes que o sabor collen e tendes patatas boas todo ano. Bicos, e gracias a todos de parte de Juan o de Arcade. Xoán o de Arcade, Bicos, a ti grazas por chamar ao programa e por vir. Que imos facer hoxe? Conservas, Begoña. Que ricas. Que ricas. Ademais, o que decía, o bo de conserva é que a podes utilizar cando se dé. Todo ano. Sí. Entón, claro, el facía ou propoñía unha receita de conservas de pataca, pero eu aí non che vexo pataca. Non. Non. Vou facer un hormexillos en escabeche. O sea, mexillos en escabeche en conserva. Sí, en conserva. Perfecto. E unha mermelada de tomate tamén en conserva. Marmelada de tomate. Espera, iso con que o podes acompañar na marmelada de tomate? Con queixo. Con queixo outra vez? Con queixo. Para almorzar. Que está moi rico. Para almorzar. Tamén para tostadas con xamón. Pode acompañar unha carne, tamén que lle queda moi ben. Podes usar para mezclar con un pouquiño de mayonesa para poñer uns langostinos. O sea, que vale para moitas cousas, Sí, para non? moitas cousas. Vale, pois, mexillóns en escabeche, marmelada de tomate, iso é o que vai facer Begoña. E Xulio, que vas facer, querido? Pois mira, eu vou facer uns pementos asados ao alliño. É unha conserva de bonito ao natural. Eso, a conserva de bonito é moi daqui, É moi daqui. O sea, no norte, en Burela por aí conserva un bonito, Eu voulle vamos. dar unha volta ao método tradicional. Vale. Vale facer ao Vou método facer Xulio. máis sencillo ainda. Xa, ao método Xulio. É máis rico que o de Begoña. É máis rico que o de Begoña. Vai estar mellor a conserva de Xulio que de Begoña. Ata nas conservas queren competir. Mira, o que sí, O o dos primeiro que vou tomates facer... alucino. O primeiro que vou facer é Dos asalos. pementos, perdón. Vounos asar. Vale. Entón, vounos meter no forno que se vayan asando. Así xa? Así xa... O sea, xa me estás pedindo... E mentras se asan, Vale. vounos asar a 180 graus durante 30 minutos. Vale, pois veña. Metemos no forno e eu quero que cando Sen este feito... aceite e sen sal, solo lavados, Vale. Cando este feito que non soe a música, nosa. Vale, 30 minutos. 30 minutos. Máxicos. Máxicos da televisión. 30 minutos sen aceite... No, sen aceite, sen sal, sen nada. Sen aceite, sen sal, sen nada. Lavados e para dentro. E para dentro. Vale. E que máis? Mira, entón agora temos o bonito. O primeiro e máis importante para unha conserva, o bote. Vale? O bote ten que estar esterilizado. Como esterilizado? Que che pasa? No, que estou atendendo a ti porque Esa tua cara a atender? No, é que estás moi concentrado contando. Porque me gusta moito isto. Vale. Me gusta moito isto. E cando me gusta algo, estou super Pero que che concentrado. gusta, o programa, eu ou o bote? Os tres. Vale. Cala a miña cámara esa, verdad? Esa, a ver, está Isto é atento. moi importante. Moi importante. O bote e a tapa. Vale. Vale? Que son as dúas cousas que leva un bote, Sí, normalmente. pero hai outro que tamén leva unha goma naranxa, son ese e tal. Sí. Bueno, cada vez que fagamos unha conserva, a tapa ou a goma, fuera. Basura. O bote, se está ben, reutilizámolo. Vale. Pero a goma ou a tapa, fuera. Non. Non se pode reutilizar. Vale. Vale, porque O sea, entón perdemos a garantía só de reutilizas conservación. o cristal. Solo cristal, se non está instalado, se comprobamos que este ben, como neste caso. Vale, Para perfecto. esterilizalo, metémolo en auga fría e cocémolo durante 15 minutos polo menos, fervendo. Sacámolos, estes están esterilizados,
e xa os temos sin tocalos dentro. A ver, claro, sen tocalos por dentro. Isto é Eso é. importante para a xente da casa, que haberá moita xente que sabe como se fai unha conserva, pero haberá outra que non. Eso é. Entón, Metémolo en os auga fría botes e en auga poñémolo a fría, ferver. prendémolo a ferver 15 15 minutos mínimo. E deixamos que enfríen dentro desa auga. Vale. Sacámolos con cuidado ben escurridos E non o tocamos por e non dentro. tocamos por dentro. Perfecto. Bote e tapa. Vale. Hai que cocer as dúas cousas. Pois mira, Vale. é perfecto isto, porque agora a xente da casa pode chamar e dicirnos, oi, mira, eu conservo cousas, ou Eso non é. as conservo. Pois non sei, pois chamade, contádenos que tipo de conservas facedes vos, que tipo de conservas vos gustan máis. Tedes aí o teléfono do programa e lembrade que imos repartir cartiños 50 euros dunha vez e 50 doutra, así que estade moi atentos ao programa, porque isto vai ser maravilla o de hoxe, non a voltas co prato. E mentres ti andas aí filoteando bonito, eu vou falar con Begoña. Moi ben. Vale, perfecto. Si che parece ben, a min tamén. Hola, Begoña. Hola, que tal? Gústame o teu peinado xa. Ah, que sí, mola, Sí, mola. Mira. Mira, date a volta. Que te queren ver. Opa, mira que chulo, eh? Outra vez, date a volta outra vez que non se ve na casa. Mira. Veña. Mira, contoche. Teño tomate pelado, que é un Vale. tomate maduro. Solamente a escaldalo, fadelle unha marquiña, escaldámolo, deixamos que a piel xa se empece a ver así solta, sacámoslo e listo. E poñémolo no cazo. Vale. 1 kilo de tomates, 300 gramos de azúcar. Mima, Vale. 1 kilo de tomates. O sea, a ver, empezamos xa cas cantidades. 1 kilo de tomates, 300 gramos de azúcar. Sí. Iso é impepinable, non? Chégalle Para ben. facer unha conserva de Sí. marmelada de tomate. Sí. Vale, Así. perfecto. Podemos usar outros edulcorantes, pero mellor, neste caso, azúcar, porque é Azúcar blanco. conservante. Vale. Azúcar blanco. Ah, vale, vamos a usar. porque é conservante o Sí. azúcar. Vamos a botar 2 conservantes. Vamos a botar azúcar e vamos a botar zume de limón. Perfecto. Vale. Iso conserva Entonces, todo, non? Sí. Estos son 150. É porque llevo menos, porque é medio Porque kilo. que é medio kilo. Perfecto. Moi ben. Bien. Non fiara eu aí a Begoña. Aí vai. Vale. Así. E o limón, que é o E o limón vai agora o xa. zume de limón, Sí. botas yo así a rumbo, ou non? A ver, cada un despois a nos gusta máis acidez ou menos acidez. Xa, A min gusta mo ácido, xa. Son algo de Esa. limón. Mira. Vale, E, vale. ves, pon un pouquiño así de limón. Ajá. Ben Mira que espremido. rica. Tú mira que color ten xa, Sí, sí. E agora cociñámola. Saca Uns as 30, bebidas, uns 30 intenta minutos sacarlas, máis ou non? menos. Polo que sí. vexo. Hayas que Vale. sacar. E deixámola cociñar, pouquiño a pouco. Eu boto un chesquiño de sal agora. Aí. Vale. Para potenciar o sabor do Cada tomate. kilo de tomate, 300 gramos de azúcar, un pouco Sí. de limón e un chisquiño de sal para potenciar. Imos ver que lle parece esta receita ao noso convidado de hoxe. Imos chamar, que veña, por favor, Xan de Arcade. Que tal, Xan? Hombre, fenomenalmente ben. Como estás? Non como a ti, pero ben. Bueno, a ver, escoita, eu estou ben, pero ti vexote moi ben, Boas tardes. Vexote moi ben. Falando de trenzas e soltar trenza, Cuidado, hai que desalojar o plato. É que ten unha trenza Menudo preciosa. pelo ten a Verdad? chico. Begoña. Bueno, así que tienes de facer conservas. Eso de facer... A mí me conservo, conservista. Ti conservaste de maravilla, Conservo como nunca. E quero que este programa de hoxe sea un homenaje a todos os cociñeiros, cociñeiras e camareros do Ayuntamiento de Sotomayor. Perfecto. E a cuna dos, entendes? Perfecto, perfecto. Se ti o dis, se ti o pides, Gracias. para ti, para ti. Pois para a xente de Soutomayor, como ten que Os ser. cociñeiros, Para os cociñeiros, camareiros a e demais. Pero aos todos os veciños, que os A todos os veciños. teños en auge, a todos os veciños. E as peluqueiras. Tamén. É un comercial de peluquería. Bueno. Tiñas peluqueiras que iso están revolucionadas. Vedes vender absolutamente todo aquí. Veños a axudar a enfocar. Bueno, imos ver a conserva entón de Xuli. Vente por aquí. A ver, Xuli. A ver, el non che fixo caso, nin ela tampouco, pero bueno, el non Bueno, che é fixo unha caso. conserva, e é unha van conserva. O único que che van respetar é a conserva. Eso é. Vale. Xuli, contalle. Entón, mira, eu vou facer unha conserva de bonito, ao natural, e unha conserva de pementos asados, que xa os teño aí traballando, vale? Entón, bueno, limpei os lomos, están en trociños así, algo xeitosos, e agora voulle botar un pouco de sal. Isto non é obligatorio botar o sal. Se na, porque se che na gusta casa, a ti, claro, non? se na casa hai xente que non pode tomar sal, isto faise perfectamente, exactamente igual, sin sal, vale? Un pouquiño, non lle fai falta demasiado, Vale. E agora, temos o bote baleiro esterilizado e poñémoslle un pouquiño de aceite no fondo. Espera. Sí. O aceite ten que ser bo. O aceite co ten que ser bo, pero ten que ser suave. Sí, pero bo porque a min despois eu cando eu teño amigos que fan conserva ou pais de amigos e despois regálanme botes, porque eu son así, pouco espabilado. Sí, demasiado. Entón, claro. Entón, eu ese aceite despois pan
É para a boca, eh? Sí, Así. pero Bueno, tenéis non se che nota, Bueno, porque estou como un pincel. Bueno, estaba máis antes dobrado, máis pincel. Ahora está a brocha. Ahora está a brocha. Os teus amigos dan os botes e xa os pides ti. Vale, depende da situación. Ás veces dáseme por pedir tamén. Por aí andamos, máis ou menos. Entón, o aceite Bueno, que un sexa aceite. suave pero bo. Eso é. Suave por qué? Para que non nos sea demasiado invasivo no sabor do produto, vale? Porque despois sí que colle un pouco o sabor do bonito o aceite. Claro, Claro. claro. Vale. Entón, ahora, imos colocando, inclinando un poquinho así o bote, imos colocando os lombos, facendo un poquinho de presión, A presión e importante. ademais, estámoslo facendo na época ideal do ano, porque é cando o bonito está mellor de precio. É cando se embota entre septiembre, finales de agosto, principios de septiembre, mediados de septiembre, O sea, que vale? estamos agora na época de facer conserva do bonito. Eso é. Así estou eu. Bonito. Bonito, Estás conservado. bonito, pero Conservadísimo. É conservado. É conservado. Conservadísimo. Entón, a xente que está na casa, mirade que fácil é, É moi- Oye, moi decides un día sinxelo. ao mercado, hai un bonito bo, pamba, Eso é. levádelo para a casa. Ademais, e isto cos sabes o bo que ten isto, o das conservas? Que? Que sirve para facer vecindad, para facer familia. Xuntade por varios, colledes un par de bonitos grandes, entre todos fan os bonitos, os botes repártense, pasas unha tarde carayuda É ou como, dúas. como ir recoller as patacas, pero máis Eso é. calmado. Eso. Unha calmado. tarde bonitiña. Unha tarde María, bonitiña, tarde podemos Mira, chamar. Xeito, Sí. sí. Mira, ves? Está de maravilla, entón. Sempre enchemos hasta onde empeza a rosca. Nunca pasar de aí. Vale, vale, Vale? vale, vale. E isto, cerrámolo Vale, vale. con forza e irá a nosa pota. Xa está. ¿Qué pasa? Que no nos vale así. Vamos a coller un papel de periódico e vámoslo poñer debaixo, Para que lea o bonito. para que vaya lendo. Pa que leo bonito, mira. Para qué? Para que cando empece a ferver non bata co fondo e non nos parta o bote. Sírvenos un papel de periódico, sírvenos un trapo ou calquera cousa. Isto é un truco importante, eh? Este truco acábame de petar a neurona aí, a min, min xa. tamén. A min acaba de petar a neurona. Ti algunha vez vires isto? No, de poñer o periódico, non. Begoña, ti faz así a conserva ou non? Sí, Tamén, o sea, tamén lle paso o truco de poñer debaixo Sí. o papel de periódico. sí, sí. Porque así, según eles, non bate o bote e non escacha. Eso, eh? Ese é o razonamento, eu fago pois caso a vos que sodes os que sabedes. Bueno, Quanto moito aprendes, aprende. Moito, É gratis, moito aprendo. eh? É Pasa que gratis, despois non eh? me fago caso, pero aprendo moitísimo. Bueno, pues pero o moi mismo, ben, moi ben. salamos. Moi ben. E sempre o bonito ten unha parte un poquinho máis fea, esa deixámola para dentro. Para que non se vexa, claro. Claro. Para Porque se galar lle regalas a alguén como a min, dis, leva este que é o bo, pero en realidad non. No. Claro. Claro. Isto, mira, isto, Yo no o cabo de... Isto cando faz, o cabo dun mes, ainda está máis rico que recién feito. Xa, porque iso, unha vez Porque que vai repousando... conservas... Mira, mira que pintaza, eh? Mira, mira, mira. Que pintaza ten. Deixo aí quietiño que van ver na casa, mira. Isto é un... Mira, Isto é un bote gañador, eh? Mira, fixadevos, Tampouco fai falta que me entendas. Mira que bote, mira, mira xa que bote. Tampouco estea moito así, van pensar el tonto del bote. No, ¿Entendes? estamos de bote en bote. Aí está. Que maravilla. Pois o mismo, cerrámolo maravilla. e vai ali po noso... Bueno. Vale. E isto canto tempo tens que poñer a cocer? Isto agora vamos a botar auga. O ideal é que quede completamente cuberto de auga. Que aquí, como ves nesta pota, non vai a quedar Non vai cuberto, pero quedar. ten que ser unha potilla un pouco máis alta. E este, como vai cru, 1 hora e media, cun fervor moi lentiño, vale? O sea, cando rompa a ferver, mantelo aí, Eso é, a esa temperatura, eso é, e ti botas de auga e que empece a ferver. eso é. Moi ben. Entón, vamos a ir botando auga hasta arriba, que debería quedar cuberto, desde que empeza a ferver, 1 hora e media, e deixámoslo que enfríe na mesma, e cando lle botemos, podemos botar a man, que reposa a O sea, temperatura ten que ambiente. enviar, ti apágalo e Eso deixalo é. aí que vai enfriando. Eso é. Xan, eu creo que non vimos nada a Begoña. Queres ir ver a Begoña? Hombre, faltaría máis. Mentres el E está máis botando vin va aí. mirala en directo incluso. Verdad? A ver, é que se non van pensar xa vamos todo o rato con Xulio, a ver. Eu non me celo. No, ti, Non me ti celo. non eres como él. No, eu non son como él. Aí está, aí. aí está. Mira. Contame. Aceite, morniño así ahora e botamos o allo. Esta Enteiro. non ten medo a cociña ningún, eh? No, Ningún. Mira, nin que pasa como a min. Ves, ti que imaches. Ves? Bueno, ti non Allo. estiveches aquí antes, pero Begoña vai facer unha marmelada de Mira que boa tomates, pinta, eh? de tomate en conserva e vai facer o escabeche, bueno, os mexilóns en Mexillóns escabeche. en escabeche. Maravilloso. Riquísimo. Como saben Maravilloso. ben, Madre mía, como salen ben, verdad. Buf. Mira. Carallo, salta. No, sí. Sí, salta. Mira. Está viva a cebola.
allo, a cebola, unha folla de loureiro. Aunque eu non son moi amiga do loureiro, pero xe botei. Salta. Me vindes a atacar, marcho, Digamos que sí que Estaba saltas. vivo. E Estaba os vivos. graniños de pimenta. Vale. Aí está. Agora dámoslle unhas voltiñas. Este escabeche vai estar boísimo, xa verás. Sí, Leva 2 partes de aceite por unha de vinagre, vale? E pos estes aromáticos. E o pimentón, un pimentón bo, mira que color ten xa. Oh, vermello. E agora, solamente que vaya collendo, así, que empecen a coller color, vámonos a retirar. Vale. Aí. Maravilla. Vale, pois, Xan, mentras eles andan ao seu, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que é aquela cadeira de ali. Séntate ali e chámote agora, vale? Botarei vos de menos, ánimo. Botararnos de menos. Un aplauso para Xan, por favor, de Arcade. Muchísimas gracias. Ai. E Begoña, creo que temos unha chamada telefónica de alguén que quere dicir algo das conservas. Que che parece? Pareceme genial. Sí, a ver, imos ver quen está. Hola, que tal, César? Boa tarde. Hola, boa tarde, compañeiros, familia da CDG. Que tal, como estás, César? Desde onde nos chamas? Pois estou moi contento porque, fíjate, acabo de ver a meu veciño na tele e digo, vou chamar eu a ver si entro. Chamo de Arcade. Pero eres veciño de quen? De Juan. De Xan, en serio? Bueno, Xan, dixen que estaba ese é o mal. veciño. Este é un fenómeno. Que che parece? Podes Unha decir... persoa maravillosa. É o seu marido. Gracias. Non será o alcalde, non será o alcalde. Dille algo a César, Xan? Dille algo a... César, moitísimas gracias, César. Estás invitado a comer en mixilóns destes. É bonito, fago xo esta semana todo na casa, madre mía. Non sei que César é, pero seguro... Con que non suspendas a actuación do día da festa da mazá, xa me Ai, chega, ai, porque ai. Despois falamos. Vale. ver as túas, Vale. as O túas sea, actuacións. entendo que Xan vai actuar, non? Sí, o 2 de outubro. Sí, é humorista, é un chico fantástico. Que maravilla. Bueno, a ver, contanos, ti eres tamén de conservas, gustanche? Eu encántame facer salsa de tomate no verán. Aproveito todos os tomates cantos hai caseiros a vender así nas feiras, as molleres, as pallesas, que diría Arguiñano. Sí, eso, de feito, é algo que se fai moito en Galicia. Hoxe está facendo Begoña salsa, bueno, marmelada de tomate, pero é algo moi habitual. Miña tía sempre fai salsa de tomate, a avoa de miña moda, é algo super normal. O marmelo de tomate que vai facer a compañeira, xa estou collendo a receta porque me ten unha pinta brutal. Aí está. Faz ben. César, moitísimas grazas por chamar. Vente un día polo programa, vale? Vale, gracias Veña, a vos. un bico. Hasta Chao. luego. Ai, Chao, que chao. maravilla, Acabamos de ter aquí un intercambio Arcade Ordes Platodo a voltas co prato espectacular. Mira. Veña, sigue. Vamos a largar o pimentón. Vamoslle, frasaza, largar o pimentón. Vamos aí. Largar, botar yo. Mira, a min dice, hai que lle botar moito... A min gusta o pimentón. Bueno, pois se ti che gusta, a nós tamén. Tamén, por Xa eso. está. Así, ves? Este é o escabeche dos mexilóns. Sí, e agora, mira que con isto está boísimo. Cheira ben, Sí. Mira, vamoslle recordar a xente. Levaba cebola, allo, Sí. pementa negra, Sí. loureiro. Sí. Metíchelo no lume, sacáchelo rápido, deixáchelo pouco, despois botáchelo o O pimentón. pimentón, e agora voulle botar Maravilla. un pouquiño de viño, un chupito, chégalle. Vale, E o vinagre, vale. vale? Así. Ai. Ves que color colle? Ves. Pois mira, fixadevos que imaxe tan bonita, e agora que estades aquí os tres comigo, Os dous. os dous comigo, os tres que estamos aquí, imos ver se lle gusta a conserva a Galicia. Vos credes que lle gusta ou sí, non? sí. Como lle vai gustar? Sí, va. Galicia, gustache a conserva ou non? Berberechos, mejillones, Atún, supongo. sardinas también, sardinitas. Diría que conservas, pues tampoco es que sea mucho de conservas ya, ¿no? Bueno, un poquillo de todo. A veces. Todo esto en casa es lo que hemos tomado siempre, sí, para hacer el vermut. Pues no sé qué decirte. Las conservas, ni idea. De conservas de lata, pues siempre atún, sardiñas. ¿Mejillones? Zamburiña, me gusta moito a zamburiña. Lo de sardinas. Y las meto, sobre todo, como llevo siempre deprisa, pues las meto en el microondas. Eu de cociña básico, nada máis. O fundamental para a conserva é a cocción e eu a verdad que non vos sabería decir exactamente aos grados ao cal a ferven. Xa, querido amigo, o fundamental é a cocción, non o sabes, pero se estás vendo a voltas co prato, xo sabes, porque estamos dando a receita paso a paso de como facer unha conserva e ademais estámoslo facendo ben, de maneira didáctica.
Llegou el pavo. Oh! Vale, creo que ese é o momento no que temos que sacar do forno os pementos de Xulio. Vente, Xulio, vamos alá. Vamos a ver. Vamos alá, Mira, saca que os... chulada, É que a mí... É que xa me gustan así. Mira, É que xa me media gustan hora, así. a 180 graus. Non tes nada máis que facerlle. Están vos así xa ricos. Claro. Oh. Isto é unha maravilla. Isto é todo... Mira como recenden, Desfais ahora, non? No, non se desfán, ó. En plan, quero dicir, se lle queres sacar a pel, das ya sacado. Sí. Ahora, de feito, vamos a pelar. Mira. Ah, vale. Poñémolos así un poquinho Vale, cara vale, abaixo. Quitámoslle a maior parte da semente. Recordarlle a Recordamos. xente que non está vendo que non leva nin sal, nin leva aceite. nada. Están lavados. Lavounos Nada por máis. fora, meteunos así na bandexa do forno e estiveron canto tempo? 30 minutos, 180 graus. 30 minutos, 180 grados e xa saen así, maravilla. Vale, E mira, agora ahora quitamos, simplemente sí. tiramos pola piel, mira. Mira como sale a pele. Sale enteiriña. A ver, vámoslo repetir para que o Sí. vexan na casa. Vámoslo Podemos repetir. repetir 3 veces máis. que As temos- veces que queiras. Mira, Mira. collemos pola punta así, con cuidado. Mira, sale Joder, maravilla, Outra. Veña, vamos allá. Outra. E así limpiños, vanos quedar a conserva limpa. Que maravilla. Mira, xa verás. Que Mira, maravilla. e o último, que así temos xa, este non abrimos. Ese non abriu. No, abrimos nós. Ah, pensei que non abrira. Sí, no, abre. Como non vai abrir? Que é como o Michelin cando non abre. No, non abre. Estos abren porque os abrimos nós. Ves? Aí está. Vale. Perfecto. Que maravilla. Limpámonos ben e vámonos limpar tamén ben de semente. Vale. Mentras, Vas a quitar a semente toda, entendo. eso é. Mentras, vamos a ir quentando un poquinho de aceite. Un poquinho generoso, Vale, xa cho poño eu. Canto queres? Pono aí a tope. A tope. A tope, sí, porque Está a queremos... tope. Doramos uns alliños. Ajá. E o que vamos a facer simplemente é saltear os pementos. Vamos a saltear para qué? Para facer a nosa conserva. O allo xa é un antiséptico que nos vai axudar á conservación. O aceite tamén nos vai axudar. O sea, que o limón, o azúcar, o allo axudan á conservación, porque ela Claro. dixo antes que o limón e o azúcar que axudaban. O vinagre, O claro. vinagre tamén. Eso é. Mirade canto A ver, material. hai que perderlle a moita xente que lle ten moito medo ás conservas. Eu escoitei incluso que hai quen arfai e despois as congela. O que hai que ter en conta... Pero para que vas conxelar unha conserva? Pois por medo a que se estropee. Non fai falta, con ter os pasos que falamos antes de esterilización en conta e o enfriamento e todo, as conservas son saludables, son buenísimas, podemos consumilas durante todo o ano. Xa. Incluso hai xente que as ten varios anos. Sí. Mentras, despois, cando saquemos a conserva, hai que explicar como ten que estar a tapa. Xa o sei. Eso sei, non é? Como ten que estar. Normal, se está hinchada, mal asunto. Ten que estar combada Si hacia está dentro. hacia dentro. Se está hinchada, Eso é. mal asunto, non se come. Despois vémolo. Aí vale? está. Despois vémolo, pero se Eso. está hinchada, non se come. No. Eso, se que? abres un bote de bonito, por ejemplo, Sí. e che dá un cheiro raro, inda que non estivera combada a Hinchada tapa. tampouco. Home, tampouco. Descartalo tamén. Sí. Non vai a ser. Vamos a Aí dar. van. Poñemos esto a saltear simplemente. Vale. Vale? Vale. E xa vamos a meternos no bote, Vale. Pois veña, remata selando isto un pouquiño, vou falar con Begoña e veño ver o teu bote, vale? Veña, vamos con Begoña. Begoña. Mira, xa teño os mejillos aquí. Cocinos. Cocinos e metinos no bote, simplemente. Na máis. Nada máis. Cocidos e metidos no bote. E agora os cabeche, ves? Na parte de abaixo ten así, queda como o pimentón que non vamos usar. Claro. Entón, vamos usar o fino, o bonito. Ves? Vale. Así. Mexillóns cocidos e escabeche, que é o que lle estás metendo para dentro ao bote. Sí, con pimento doce, pero tamén podelo facer con pimentón afumado, podelo facer con un pouco de picante. Xa. Vale. Ou incluso con escabeche blanco. O que queiras. O que queiras. Unha vez que Se te estás gusta o conservando, xa pimentón, conserva o que queiras. Sí. Non? Mais ou Pode menos. meter a ti nun bote. A mí tamén. Aí Que- vai, ves? que E di- faríamos a mesma técnica de Xulio, cerrámolo e poñémolo a ferver. Sobre uns 35 minutos está O listo. baño María, mira, Sí. vámonos. Pono así. La Champions. Están... Mira, Teñen un color. Mira, que que espectáculo, color. Verdad. Mexillón Estás galego. Estás orgulloso do teu bote. É que me encanta un mexillón gallego. Estás orgulloso do teu bote, nota. Sí, isto colles un saco grande e veña a conservar. E conservar. Sí. E conservando todo o día, mexilóns. Bueno, por unha banda temos os mexilóns e pola outra fixeches que? A mermelada de tomate. Que levaba dous ingredientes principalmente. Dos ingredientes principales, que é tomate e azúcar. Xa, pero aparte E o limón. Aparte do tomate que levaba. Tomate, limón e azúcar. Vale, pois sin o tomate que leva.
Limón e azúcar. Pois pregunta de concurso, que dous ingredientes, ademais do tomate, leva a conserva de tomate de Begoña? 50 euros en xogo. Podedes comezar a chamar á Televisión de Galicia. Veña. É que non eran 3, eran 2, porque como xa falábamos do tomate, despois veñen o... Limón e o azúcar. Vale, perfecto, moi ben. Entón, valo meter aí. Sí, vou meter no bote. Para o bote. Mira, eu usei, coceu uns 30-35 minutos, xa vamos vendo, Ajá. Vale. Estas son as gomas das que falaba antes Xulio. Exacto. Esta goma vamos a mostrar á cámara para que vexa a xente. Espera, que senón varme queimar os dedos. Esta goma que vedes aquí, vamos a ver aquí, vale? Esta goma que hai aquí no bote é a que decía Xulio, que unha vez usada a conserva, despois, esta goma de aquí, tirámola, vale? Unha vez que abrimos a conserva. Pero podemos reutilizar o cristal. O bote de cristal podemos volver a utilizar. Compramos as gomas e xa está. Claro. Moi ben. Pois mira, medio kilo de tomate, mira po que deu, Mira pa aquí, Mira o que tes aquí, Galicia. Tes aquí a base do éxito alimenticio e culinario, vamos, de calquera festa, Isto é rápido. É rápido. Colles, vas á alacena, ábrelo, e xa está. a comer. Pumba. Sí, xa non tes que andar aí... Ves un día agobiado, ou ves... Sí, ves de traballar. Ou ves da festa. Si ves da festa, ao mellor... Ves da festa, abre la conserva, cómela todo. Claro, listo. Claro. Mira, imos repartir cartiños, que temos por aí a Mercedes de Silleda. Que tal, Mercedes? Como estás? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Ai, de Silleda, non? Sí, de Silleda. Vaya. Conocida de Julio. Hola, Mercedes. Non sei quen é Mercedes. Coñecida de Xulio, É todo. Sí. Mercedes. Conóceme polas chicas de oro. Ai, Mercedes, sí. Hola, Mercedes. A ver, por favor, paren as rotativas. Conóceme pola chica de ouro. Las chicas de oro. Las chicas de oro. Las chicas de oro. Son un grupo de amigas. Bueno, por Mercedes, mire, hoxe Xulio está xeneroso e quere repartir cartiños, así que dime que dous ingredientes, ademais do tomate, leva a conserva, non de Xulio, a de Begoña. Azúcar e limón. 50 euros, Juan Silleda, 50 euros. Gracias. Maravilloso. Mercedes, como eres unha chica de ouro, tens que vir un día mostrarnos todo o teu talento culinario ao programa. Bueno, pode ser. Trae o teu, Mercedes. Eso, tráete, esperámoste aquí, vale? Vale. Un bico. Chao. Venga, gracias. Chao. Suerte, Julio. Bueno, vou xunta a Xulio, que xa estiven contigo moito cacho. A ver que me di Xulio. Xulio, que? Nada, mira, eu xa teño o meu bote tamén para facer o baño María. Vale. Diferencia, este xa está cociñado, entón simplemente temos que esterilizalo. 20 minutos fervendo nesa auga e despois deixalo enfriar. O sea, que o outro que tens que botar hora e media, porque se ten que cociñar o bonito. Este está cociñado, simplemente queremos que se esterilice e faga o vacío. Perfecto. Que pasteurice, pasteurice e faga o vacío. E despois, cando faga así, pa dentro, é que está, non? De feito, hai moita xente que está facendo a conserva e de repente empezan a estalar os botes. Parece que estalan, porque van plac. Pero é que están simplemente facendo vacío. Vale. Que ninguén se asuste, que cando sale a conserva o bote está enteiro. Moi ben. Que, por certo, non che seño os pementos, mira que pementos, Aquí mirade que pementos. Mira que pementos, Que pementos? Pois mira, Xulio, mentre se conservan os teus pementos, mentre se cocen, eu voulle contar 4 cousiñas a Galicia sobre a conserva, porque hai moitas cousas que non sabedes, e probablemente non sabedes que as conservas empezaron sendo unha necesidade. Outra maneira máis de conservar a comida. Din que as tropas de Napoleón tiñan fame e que por iso comezaron os experimentos. En tarros de cristal ou en folla de lata foron mellorando rapidamente e no 1850 xa tiñamos en Galicia unha conserveira. Mirade que curioso. E, por certo, aínda agora somos a comunidade que máis peixe e marisco mete nunha lata, que non é pouco dicir, O máis habitual é iles mercar, pero tamén vos podedes animarvos a facelas na casa, se queredes. Tomade boa nota de como estamos facendo hoxe no programa e probade. Seguro que vos sorprende moitísimo o resultado. E para acabar, outro dato curioso, festa como tal non temos, pero sí feira da conserva, que aquí en Galicia son conceptos bastante similares, ou diría casi iguais. A cita é en Vila García de Arousa e xa levan 2 edicións, así que buscade, en Google podes buscar en internet, cando é esa festa, vale? A ver, Xulio, fixeches xa maxia? Sí, mira. Eu xa teño o primeiro bote fora, e xa o abrín de pemento. Vamos a sacar o bonito, que mira como está cocinado. Mira o bonito como queda, Isto é o que distico. O paso do tempo vai quedando ainda máis bonito. O bonito vai quedando máis bonito co paso do tempo. Cociñou 1 hora e media. Vale.
sin ferver forte, con que este fervendo así a borbotós, suaveciño. Suaveciño. Chup, chup, chup. Unha vez que rompe. E agora abrímolo, mira, que vou facer? Xa que temos os pementos asados e bonito, vou facer unha ensalada de pementos asados e bonito. Vale, maravilla. Vale. Como teñen moi pouquiño sal, vamos a botar un pouquiño máis de sal. Vale. Pois vamos ter dúas conservas maravillosas agora mesmo no prato. Por un lado, pemento e por outro lado, bonito. Eso, Unha ariña mira. de sal o pemento. Sí. Vou ver, mentras tanto, mentras ti colocas, como vai Begoña. Moi ben. Pero de primeiro está moi ben eso, Mira que pintaza, Cuidado, mira que atención, color. Begoña, contame. Que pasou? Pero que tes aí, muller? Teño unhas espetadas. Mi má. Queixo de arzúa espetado. Eso é dos anos 80 tamén, eh? Sí, pero mira que rico. Ai, a Xa verdade verás. é que puxeche queixo de arzúa a algo que lle queda moi ben. Xa che ganei. A mermelada de tomate, que lle queda Sí, sí. genial. Vamos chamar a Xan porque xa ten que ver isto. Xan, Vamos, va. vente comigo, anda. Faltaría máis. Vaille botando xa un vistazo así, mira, velo así ben. Non? Sí. Pois vaite vindo. Ti vaite vindo comigo. Xa sei por que eles non se queiman cando meten os dedos no aceite a ferver. Por qué? Polo azúcar, polo vinagre, e teñen conserva nos dedos. Conservan os dedos. Conservan os dedos. Que ben Estuve traído llegando, eso. pero o meu veciño de Arcade, César, que te quero, ao chegar lá a facerme un homenaje que xente en Arcade, Soto Mayor. Ponte por aquí, Xan, por favor. Veña, ponte aquí. Imos darche a proba da comida e tesnos que decir cal che gusta máis, eh? Dalle por aí tamén garfo e demais. Está aquí Xulio todo. ven por aquí. Xa podo empezar a probar. Dalle caña. Ti vai... Señor, bendice estes alimentos para que os corpos queden contentos. Vamos Pois alá, ti vai vamos alá. probando, que vas quedar contento. E mentras tanto, pregunta. Que dúas conservas fixo Xulio? Que dúas conservas fixo Xulio? 50 euros en xogo, podedes chamar. Xa, veña, vamos. Pementos asados e bonito. Como? O natural. Pementos asados e bonito o O natural. natural, eh? Moi ben, maravilloso. Espera. Xa temos chamada. Pementos asados e bonito o Non sei, natural. creo que así non se chama. Dolores, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. A ver, Dolores, vouche dar 50 euros porque o acaba de decir Xulio. Que dúas conservas fixo Xulio? Pementos asados e bonito natural. Que ben traído. 50 euros. Dolores, moitísimas grazas por chamar. Vente un día por aquí. Vale. Vale, veña, un bico. Chao. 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 Ai, Xan de Arcade, Xan de Ai, Arcade. eu é mellor que quede pa mañán, que iso non dou acabado. Sí? Madre mía, cousa rica. Cousa rica, eh? Madre mía. Bueno, acordaivos que estou na festa da mazán o 2 de outubro. O 2 de outubro. O 2 de outubro San Esteban de Negros. Quero felicitar a comisión e, como non, ao seu presidente Emilio. Vale, o 2 de outubro en San Esteban de Negros. Proba, Xan. Que de información. Proba, Xan. Fala máis que a min, é xa dicir, eh? Depende do día, depende do día. Te papa, eh? A ver, Xan, cal dos dous che gusta máis? A conserva de Begoña, os mexilóns e a mermelada de tomate ou os pementos e o bonito? E agora vas me dicir, é que é moi difícil. Xo sei. Difficile la cuestione. Dúas conservas, dous cociñeiros son gañador. E telo que dicir xa porque se nos Bueno, acaba o pues programa. eu quedome coa dela, buenísima, encantou o teu Begoña! superior, pero dela, Begoña. Vaya prato, rico, rico, rico. Vaya prato que acaba de Gracias. facer Begoña. Xan, moitísimas gracias por estar con nós. A vos, a Pasáchelo ben. todos. Bueno, genial. Cando Pasáchelo queira ben. repetimos, eh? Pois Estoy repetimos disposto. outro día. Graciñas a todos. E nós marchamos, señoras e señores, ata aquí foi o A Voltas co Prato na Televisión de Galicia. Mañá moito máis que en Anda e Verán e máis receitas no Voltas co Prato. Chao, hasta logo.